Localízate no teu comercio ha llegado hoy a las calles de Ferrol. Esta iniciativa busca dar a conocer entre la juventud los negocios locales. El alcalde de Ferrol, José Manuel Rey, y el director general de Comercio y Consumo, Gabriel Lallen, han visitado esta mañana la unidad móvil de la iniciativa de la Xunta de Galicia Localízate no teu comercio local, que está instalada en la Plaza de Amboaje. El objetivo es dar a conocer el comercio de proximidad entre los jóvenes, para lo cual alumnado de Ferrol y comarca ha participado en esta iniciativa presentando proyectos que permitan al comercio de su entorno conectar con la juventud. En esta mañana, jóvenes del CIF Rodolfo Ucha, del IES Canido, del CIF Ferrolterra y CPR Arenales realizaron una gincana a través de la cual interactuaron con diversos establecimientos y resolvieron pruebas que fomentan la iniciativa emprendedora y la sensibilización sobre la economía local, resultando ganador el CIF Ferrolterra. Por su parte, Gabriel Lallen quiso agradecer la gran acogida que están teniendo estas iniciativas de revitalización del comercio local en Ferrol y aprovechó para destacar cómo está resurgiendo este sector en la ciudad. Queremos agradecer esa implicación que obtivemos en esta actividade, pero tamén en moitas outras, como é a revitalización dese mercado que está ahora mismo en obras e que prevé a súa finalización neste mesmo ano. Que son iniciativas, esta dentro do ámbito dos máis novos, ese é o gran reto, dicía o alcalde, é un momento complexo para o comercio que precisa de captar a atención da xente nova. Facémolo co Bonativa Comercio, unha campaña de gran espectro que con un éxito importante, que o que facemos é atraer a población máis xoven ao comercio local, pero facémolo tamén con actividades como Localízate, como é no día de hoxe, unha das 7 actividades nas 7 grandes cidades de Galicia que empezamos aquí en Ferrol, e a verdade que con moi boa acollida, colaboración por parte do Concello. A verdade que é unha grata sorpresa ver a colaboración que tivemos aquí tamén do comercio local. Unhas rúas, unha cidade que a verdade que nos últimos meses sí que teño ido máis por aquí, pero que vemos ese resurdir, e ese resurdir que vai ver seguramente, imprescindiblemente, a través dese recuperación do comercio local. Un comercio local que recibe tamén as axudas da Xunta de Galicia preto de 4 millóns de euros para toda a mellora da súa digitalización, a mellora tamén estética nos escaparates, nas fachadas, melloras de eficiencia energética, iluminación, todo o que poidan precisar, necesitan para ser máis competitivos. Necesitamos desa cooperación interinstitucional que podemos apreciar no día de hoxe, e precisamos tamén desa mellora da visibilización dos valores do comercio local con actividades como na que tamén desenvolvemos en estes momentos. Por lo tanto, eu penso que hai que insistir, non é doado, todos sabemos, como ben dicía o alcalde, da dificultade que está a atravesar o comercio local, a competencia da venta en línea é moi dura, sin isto supoñer que sexa unha necesidade tamén para o comercio local. O comercio local, o gran inimigo sí que son estas grandes plataformas, pero o comercio local debe mellorar a súa competitividade tamén con as ferramentas digitais, achegándose moito máis á población, especialmente a población nova ou todo tipo de población que ten ocasión de acceder a información moi fácil.